Eu non teño medo, sinceramente. Estou centrada en traballar traballo con un equipo cohesionado, traballo por proxectos. A verdade é que eu afástome do ruído e centrome tanto en ter un proxecto, unha estrategia de traballo a seguir clara que non teño medo. Digo de verdade. Aquí, evidentemente, xogas sempre partido a partido, pero non o teño na miña cabeza. En estas reunións de traballo que estamos tendo para falar pois onte de emerxencias, o venres da lei, do anteproxecto de lei, temos pendente adestradas. Por que? Porque, claro, ahora a miña voz vale un pouco máis e teño que aproveitar esa oportunidade de levar a voz dos meus 67, 66 máis eu en este caso, compañeiros e compañeiras, porque ao final é moi gratificante sentarme con todos e con todas e ver que dá igual da cor que sexamos, si que temos unha línea común, temos casi sempre os mesmos problemas, as mesmas preocupacións, e a miña ilusión sería que, claro, unindo forzas desde esta casa, poidamos entendernos para 3, 4 líneas estratégicas mellorar como provincia, non? E loitar para que sexa así.